parte vai quedar espectacular, tío. Por ahí creo que está bastante nivelado, sobre todo. Darlle aí ese outro pulo máis, sabes, que a canción vaya para arriba. O rollo sobre todo eso, non pasarnos en graves, pero me mola que se note todo do baixo neste mogollón e as guitarras máis aguditas.